Benvidos, cambiamos de formato para facer isto un pouco máis profesional e tamén porque estamos en directo dende a delegación de Lugo, entonces olvidamos o noso Instagram por uns días, porque igual volvemos, saberemos. Hoxe estamos aquí todas xuntas. Vou vos presentar a Carmen xa coñecedes, pero vou vos a presentar a autora do libro do que hoxe imos a falar. Moitos de vos a coñeceredes, pero chamase Carlota Eiros García, é arquitecta, estudiou na Universidade de Barcelona e na Universidade de Coruña, na nosa querida ETSA-C. Dende o 89 ao 96 residiu en Inglaterra, onde se especializou en restauración histórica na Oxford Brookes University. No 1998 publicou o libro do que hoxe imos a falar, que é a Casa Grande do século XIX. No 2000, despois de este traballo de investigación, do que logo falaremos, concluiu o rexistro de catalogación das casas grandes da Terra Cha. Unha das súas obras como arquitecta foi incluída entre as 25 mellores casas modernas de Galicia descritas no 25 Galician House de Ediciones Espontáneas no 2005. Traballa na restauración arqueolóxica, logo falaremos deso, a restauración arqueolóxica. Xa sei que non é arqueolóxica, pero do barrio medieval da Ribeira do río de Rinlo. Do libro non vou a falar, só vou a facer unha nota aquí que teño aquí ao final que explica a situación terminal da casa vernácula galega, entendida, derivada dos cambios drásticos que se producen no seu sistema de apoio vital, que é o sistema agrario tradicional. Como unha metáfora ecolóxica, como unha metáfora do que está pasando agora co territorio en xeral. Entón, facemos como sempre, imos comentando cousas do libro. Voulle deixar a Carmen que o ten mellor preparado que eu hoxe, creo. Moitas gracias pola presentación e gracias a todos os que estades conectados. Temos que mirar esa cámara. Temos que mirar aí. Son unhas novatas. Totalmente. Bueno, benvidas a todas de novo. É un placer sempre facer os clubes de lectura. Hola a todo o mundo que ve. Se queredes facer algunha participación para que a xente que este vía online tedes que acercarvos un pouco para que todo o mundo saiba que comentarios ou que preguntas queredes facer. Imos facer un tránsito polo libro de Carlota, que é interesantísimo, é unha ledicia lelo. O primeiro que creo que a xente ten que saber ou que lle pode intrigar é por que escribiches este libro, de onde ven a tua curiosidade por as casas da Terra Cha, da zona de Meira. Bueno, pois foi un pouco por casualidade, porque realmente, rematei a arquitectura, eu marchei con o meu marido, ele estaba facendo a súa tese en Oxford, entonces, en Oxford, pois non sei, o ambiente é tal que ao final, eu tamén me puxen a estudiar. Entonces, primeiramente, empecé con un certificado de arquitectura histórica. Entonces, nese curso, que era un curso na Open University, moi sencillo, moi agradable de facer, pois unha das asignaturas era o recording. Entonces, había que facer o levantamento dun edificio histórico. Como coincidía con Nadal, eu realmente, viñamos no Nadal a Galicia
Entonces eu decidín dibuixar a casa que a mí me parecía máis importante, a casa vernácula máis bonita, máis, aunque para min era un misterio, non sabía nada dela, pero decidín dibuixala, que é a casa de Cortón que aparece no libro, non? Entonces, bueno, fixen o levantamento, o E estás dibuixo, ben cellada personalmente á zona de Meira. pero eso eu sí, bueno, era a casa, voltábamos a casa dos meus pais e dos pais de Beni, que tamén de moi cerca de Ferreira Vella. Entonces, bueno, a partir dese dibuixo, cando eu levei a Inglaterra e o presentei, pois claro, o meu profesor, que bueno, era Malcolm X, era unha persona importante, era unha persona que ele traballara moitos anos na Royal Commission, que os encargados de facer todo o inventariado de todos os edificios, bueno, de Inglaterra, non? Entonces, ele empezoume a preguntar quen fixera a casa, de que ano era, se había moitas na zona, e a verdade é que eu me quedei en blanco, non? Porque non sabía nin cando se fixera, eu só fixera o dibuixo, como me mandaran e tal. Entón, ele díceme, mira, isto é un tema de investigación, recoméndoche que tú sigas facendo o máster de conservación histórica e de que sigas investigando este tipo de construccións que a él pareceulle que eran moi interesantes, el viu aí algo, entonces encamiñoume por aí. Isto en que ano estamos, de que dato estamos falando no 93, porque, bueno, era cando eu estaba ainda, despois o ano seguinte xa me matriculei no máster, entonces eu seguín, bueno, fixen o curso, pero xa con vistas a facer o traballo fin de máster sobre este tipo de... Entón, cada vez que volvía, pasei os 2 veráns investigando e, claro, bueno, definín a zona e puxenme... Sí, porque faz un percorrido moi interesante, penso que está tamén bastante ben que podas introducir a xente que está un pouco escoitando, que poda ter curiosidade polo que vamos a... do que vamos a falar. A área na que te centras é unha área específica da provincia de Lugo, que se queres poñer un pouco aquí en valor as súas características, ou podemos facer o percorrido. É que foi casualidade que eu nacín en Meira, ao lado do mosteiro, o sea, realmente eu nese momento non era consciente nin do que iba a encontrar, nin realmente foi como un proceso de descubrimento, por eso eu animo a todo o mundo a facer investigación, porque realmente é como, sobre todo se investigas o sitio de onde eres, realmente podes descubrir como o teu pasado, que foi o que me sucedeu a mí, porque realmente nese momento ainda quedaba xente que se recordaba, puiden recoller moita información, entonces puiden averiguar que, claro, descubrín as miñas propias raíces, porque esa casa fora feita polo meu tataravó que viñera da Millarada, no 1850, a traballar nesa casa. E unha das sorpresas que, por exemplo, me deu o libro, por exemplo, é que hai uns anos contactou conmigo, non podo recordar o apellido, era Francisco, que el é da Millarada e a súa familia corroborou a miña idea, historia de que realmente da Millarada viñan todos os anos xente á zona de Meira e á zona tamén de Lorenzana, que tamén era tamén outro núcleo monástico, entonces viñan a traballar porque eran canteiros, eles tiñan, bueno, coñecían, eran canteiros e barreiros, entonces cando foi esta época, había tanta actividade que eles viñan ás nosas zonas e pasaban o inverno construindo as casas. Este tipo de casas. Sí, porque facemos... Eran cuadrillas enteiras e moitos quedaron, como o meu bisavó, meu tataravó, porque el casou en Meira e eu son descendente dela. Deste matrimonio. Porque do que estamos a falar é que o traballo de campo, estás aquí na páxina 6, o traballo de campo, levouse a cabo sobre un grupo de 6 concellos veciños: Castro de Rei, Pastoriza, Pol, Río Torto, Meira e Ribeira de Piquín. Castro de Rei, Pastoriza e Pol pertencen xeográficamente á parte oriental da comarca natural coñecida como Terra Chá.
unha gran meseta interior que conforme ao norte, centro da provincia de Lugo. Cando estamos a ler un pouco sobre esta casa, que se che parece, fan unha lectura duns 2 párrafos onde faz un resumo de en que consiste esta casa grande galega do século XIX, leo directamente para que podamos comentar. A Casa Grande Galega do século XIX pode definirse así como unha unidade autosuficiente na que se integran edificios exteriores como o cabozo, a palleira, os cortellos e ás veces a bodega do forno, todos dispostos ao redor da aira, espacios de cultivos como a cortiña onde se planta a horta e as árbores froiteiras. O conxunto da casa protéxese normalmente con muros altos de pedra que rematan nun portón de entrada feito con sólidas portas de madeira. Basicamente, a tipoloxía analizada neste estudio é unha estrutura rectangular multicelular de 17 ata 23 metros de longo por 15 e 20 de ancho e dividida en 3 naves no seu eixe máis longo. A nave central vaise convertendo nun patio corredío que comunica directamente a fachada principal coa traseira da casa, funcionando ao mesmo tempo como recibidor, espacio de circulación e máis de servicio para as naves laterais ocupadas polos animais. A anchura deste elemento vai gradualmente aumentando ata que, a finais de século, chega a medir ata 5 metros. A cociña continúa na planta baixa, pero o resto das dependencias familiares soben para o andar. A estrutura cóbrese cun teito, as 4 augas feito de pedra de xisto gris azulado da propia zona. O investimento en decoración é mínimo e cada detalle do deseño non contribúe, senón enfatiza a solidez e practicalidade dos edificios. Aquí está o resumo perfecto do que é a tipoloxía da casa grande. Porque unha das cousas que eu aprendín é un pouco como faz este estudio para identificar esta tipoloxía diferenciada de outras tipoloxías que temos máis recoñecidas en Galicia. Entón faz unha valoración do tema da arquitectura vernácula galega. Faz mención a referentes como son Vicente Risco, un pouco o que faz é unha especie de estudio ou presentas os estudios previos á Guerra Civil. Hai unha especie de vacío, digamos, eu identifiquei o vacío, pero tes outros comentarios distintos un pouco despois de tanto tempo de escribir o libro, e despois aparecen xa outros estudios novos, xa falas de Manuel Gallego, facendo, o teño aquí, a Galicia rural da encrucillada, donde tens aquí un comentario que me interesa moito, no que se reflexiona dunha maneira crítica sobre a realidade arquitectónica do momento, dende a perspectiva do arquitecto que se enfronta a unha realidade que ignora e que o ignora. Parece moi interesante esta valoración que feches, non? Este como casi un vacío histórico, non? Sí, é que, bueno, neso Manolo Gallegos é moi sensible, entonces el realmente cando empeza a traballar, eu creo que é o que me pasou, nos pasa a todos, a veces non conoces nada do sitio, non? Entonces realmente cando interves no sitio é necesario. E esta toda a investigación, pois é eso, é a profundizar un pouco, intentar descubrir a área de limito simplemente cos concellos próximos, empezo a recorrer e a buscar similitudes, encontro unha casa idéntica que non está tras 6, pero hai unha casa idéntica, por exemplo, na Ponte de Outeiro, idéntica de Cortón, o sea, foi feita pola mesma cuadrilla, está nas fotos. Encontro tamén outras tipoloxías distintas que xa non sei encaixar, entonces digo, bueno, isto queda para máis adiante. Sobre todo, intento ver o que se sabía é que realmente ten a estrutura dunha tese o traballo. Entón, tamén me axudou moito que o meu marido estaba facendo a súa tese, entonces, bueno, pois foi un traballo así como moi... Quer dizer, o ambiente ali era moi propicio a intentar facer unha cousa rigurosa, investigar realmente cantas casas había, onde estaban, o que había antes, o que había despois. Quer dizer, o que pasa é, bueno, podemos contestar algunha pregunta, non todas. O tema da desamortización foi como unha especie de idea que se nos estaba, recordo, porque non era tan clara. Eu sabía que o meu avó se casara no 1852, pero daquela non tiña eu esta idea.
realmente... Carlota, porque o tema da desamortización, digamos que é o punto clave da tese, porque tú, efectivamente, faz un no que traballo de investigación, tens que ter como unha idea original, e non sempre estábamos para ver que podemos decir desta cara. Entonces, queríamos encontrar algo, non? Ou xa encontrar a data xa era importante. O que pero determina non que sabíamos, apareceran así. queríamos contextualizar, non? Entonces, pero tampouco tiñamos ningún dato. Porque é difícil acceder á documentación, a documentación privada está bastante guardada, entonces foi precisamente na Casa de Cortón, que é esta casa que aparece bastante retratada, que é unha familia moi religiosa, e aquilo é como un santuario, non? Entonces, eu xa cando descubrín que, bueno, meu tataravó traballar ali e tal, podríamos consultar algún documento. Entonces, eles accederon, pero subimos á sala. Pero claro, ele entrou e dice, bueno, ahora teño que pedirlles que esperen aquí. Entón, séntanos ali no sillón, ele entra, cerra, quero dicir, non nos deixou ver a documentación. Entón, nos salí entre tanto santo, dice, ben, digo, Dios mío, isto parece como se houbera como unha especie, pareceunos, non, foi como unha idea de, era como unha especie de culpa, dixemos, bueno, esta casa realmente saliu das ruínas do mosteiro. Esta era unha xente moi relacionada co mosteiro, que realmente é unha xente que progresa a partir da ruína do mosteiro. O sea, realmente da hai como desamortización. a nosotros deunos, foi cando dixemos, isto ten que ter algo que ver co mosteiro, co religión. E foi aí cando dixemos, mira, isto temos que investigar e temos que partir da... Foi cando eu investiguei... O sea, ti estás comentando que foi unha idea loca, unha idea así, pero que despois ten bastante base, que como se houbera un certo sentimento de culpa de facer o proceso de adquisición das terras da Iglesia no momento da desamortización de Mendizábal. Esa documentación é unha documentación privada que eles en ningún momento, sabes, nos en ningún momento tuvemos acceso a esa documentación. Eu agora vou ás veces, gustame moito ir ao arquivo histórico e tal, e moitas veces encontro este tipo de documentos, sei quen eran os compradores, xa teño os nombres, porque había nas vilas e eso, había grupos de xente que realmente asistían a subastas e adquiriron, non todo, porque realmente as grandes masas, as grandes propiedades foron adquiridas por xente da cidade, xente con moitos posibles, non? Realmente a xente das vilas, os labradores e a xente conseguiron comprar pequeniñas propiedades, pero non moitas, pero tamén accederon a esas propiedades. E todos esas, nese momento, pois, bueno, foi un momento moito de optimismo, porque por fin foron propietarios, eles sentíronse xa donos das terras e de todo, entón eles reconstruíron as casas. Moitas veces reedificaron, outras veces construíron de novo. Mira, podemos falar un pouco desta parte que estás a comentar, porque aquí diz, a desintegración do poder religioso permitiu aos labradores asegurar e mellorar as súas propiedades, digamos, porque recordamos que a desamortización de Mendizábal está vencellada á obtención de cartos para poder sufragar as guerras carlistas, non? Entón, ese momento é un cambio, digamos, de propiedade dos territorios. Estamos falando aquí desta frase na que comenta: se a reconstrucción que se postula neste capítulo se alicerza na expoliación da Iglesia e na aparición duns poucos novos propietarios que mercaron os seus lotes e rendas, non deberíamos atopar extraño que nunha sociedade católica tradicional houbese xente interesada en borrar as probas escritas dunha historia de algún xeito embarazosa, que estás aquí a falar. É que esa foi a sensación que tivemos ali á espera cando, bueno, non puidemos nosotros ver esa documentación, que realmente existían os documentos de cando fora feita, das compras e de todo iso, porque despois eu
a veces encontro documentos dese tipo. De feito, aquí dis: os edificios deste estudio son unha expresión física de ideas modernizadoras, un entramado moi complexo no que se entrecruzan factores sociais, económicos, históricos e ambientais moi diversos que precisan ser manipulados con cuidado se queremos unha historia máis completa e democrática. Porque é moi interesante este plantexamento que non sei se estábamos xa gravando ou se estábamos falando antes de empezar a gravar, pero ti decías que era moi importante estudiar as zonas ás que pertences precisamente porque tes o salvoconducto de que hai xente que te coñece e que podes entrar nas propiedades privadas que son máis difíciles de estudiar, non, neste sentido. Fas tamén certas mencións a estudiosos da propiedade galega como son Ramón Villares. Faz tamén algúns apreciacións sobre o libro de Pedro de Llano, pero a mí hai unha parte, Carlota, que parece moi interesante porque se ven, eu estaba a pensar que estas casas estaban máis vencelladas ao tema do pazo, vas ti, rompes o esquema e falas das pallozas. Entón, se queres facer ti unha introducción sobre este vencellamento entre as pallozas e a distancia cos pazos, pareceme moi interesante, seguramente o comentas moito mellor. É que, bueno, non temos nosotros aínda escrita a historia constructiva, non? A historia da arquitectura, como van evolucionando as formas, non? Pero, por exemplo, na casa grande, confluyen elementos dos pazos, por exemplo, a lareira, non? Sí. Ou a chimenea. Sempre son, porque son símbolos do status e do poder. Entonces, pero a planta é moito máis simple, xa é moito máis racional, é unha planta moderna, non? Máis adaptada ao uso agrario, porque realmente estas casas funcionaban de maravilla. Na lareira había lume todo o día, eran casas moi quentes, e despois na nave do gando quentaba todas as habitacións da parte de arriba. Realmente eran casas moi confortables, ocupadas, vivía moita xente, naquele momento eran casas de 600 metros cuadrados, o mínimo 300 metros cuadrados por planta, entonces eran moi confortables, aparte con todos os anexos que tiñan ao seu redor, non? Entonces, realmente a similitude ca palloza é clara, porque incluso en algunhas destas casas eu intentaba tamén recoller o vocabulario de como lle chamaban. Houve unha casa, non está aquí, pero bueno, está moi cerquiña en Pousada, que o patio Corredío, que é un nome que se repetía, chamaronlle Ástrago. E o Ástrago é o nome que ten nas pallozas ese espacio de circulación que tamén divide a zona do gando e o que é a zona máis baixa onde está a cociña e todo iso. Entón, quero dicir que tampouco, eu creo que na arquitectura vernácula sempre houve esa continuidade, pero tampouco eu aí difiro totalmente de Pedro de Llano, que sempre dá unha visión como atemporal, de que sempre foi igual e de que hai unhas tipoloxías. Non, as tipoloxías variaron continuamente no tempo, sempre foron como modificándose, hai como unha evolución e realmente estos, durante todo este tempo que pasou desde que eu escribín este libro, seguín dibuixando moitísimo, medindo moitas casas. Eu cando vexo unha casa interesante fago a medición, porque me parece fundamental ter os planos acotados e fotografías. Entonces, encontrei, por exemplo, antecedentes deste, encontrei tamén a Casa Alongada, que é como as casas de toda Europa, que son esas naves inmensas de moitísima altura, pois aquí eran máis pequeniñas, que era unha casa alongada. Casas alongadas non queda ningunha, a nosotros quedannos as redondas, as pallozas, non? Pero da casa alongada xa queda cada vez menos, xa se destruíron creo que as dúas últimas que tiñan localizadas, a nave central, que despois no século XVII aparece e incorporan unha torre, porque era que se podía acceder por unha escaleira exterior ou interior, que era a habitación do señor. E esas había moitas na Terra Chá. De feito, quedaba unha en Muimenta, que agora na ampliación do polígono
tirárona e deixaron 4 paredes. E hai outra tamén na Guarda. O sea, realmente hai Moita variación tipolóxica. Sí. A Casa Grande, a que eu poño que é do século XIX, realmente, se eu hoxe eu titularía o libro A arquitectura da desamortización e restringiría a certos tipos dos que teño aquí e realmente esta arquitectura da desamortización seguiu evolucionando e encontrei exemplos hasta antes da guerra, hasta xusto antes da guerra, e sempre xa nas periferias, nos bordes aparecen a última evolución desta tipoloxía grande, que xa é un pouco máis pequena. Entonces, estas dúas naves laterales, que son cos medianiles anchos de diante atrás, estes medianiles acaban reducidos a 2 pilares centrales e no último modelo xa a un pilar central, xa a planta máis cuadrada, que xa sube hasta a cuberta. A 4 augas igual, pero as plantas redúcense. Redúcense un pouco, porque xa, bueno, esta é unha época realmente que, bueno, se abrían moitas expectativas e aparte está todo, bueno, toda a mellora agraria, bueno, toda a mellora agraria da zona da Terracha. Claro, sí. Pero realmente podense identificar moi diferentes, o sea, que realmente hai como unha... Pódese facer unha historia non sincrónica, senón diacrónica. Realmente a arquitectura vernácula ten historia, evoluciona e hai moitísimas tipoloxías. Por iso eu insisto na necesidade de que sería necesario ter un inventario riguroso de todas estas arquitecturas, porque realmente vanse a perder a maioría delas. Mónica sabe un caso, porque ela, bueno, está en Meira, chamaronnos hai un ano para facer un expediente de derribo dunha destas casas, que ao final a tiraron, Mónica, porque eu chamei hoxe. Sí, nós non fixemos expediente de derribo, eu fun, levantei os planos. Carlota, para a xente que está vendonos nas redes, está aquí Mónica Folgueira, que é a tesoreira da xunta directiva, e Mónica Folgueira de Mérida, non sei nin que digo, de Meira, perdón. Entón, elas tiveron relación polo que vexo laboral. Sí, bueno, claro, conocémonos e colaboramos. Entonces, esta casa que xa non está, esta incluso era unha casa, realmente a fábrica era espectacular porque eran canteiros, eran unha cuadrilla dos últimos canteiros que había en Vilaseca, que xa é Santalla, que son os bordes de Río Torto. Entonces, eles, bueno, levantaron a casa e no penal era a mesma estrutura, un pouquiño máis pequena de planta, pero no penal central eles meteron a escaleira. O sea, era curiosísimo, nunca vira a escaleira introducida no que é no patio corredío. Normalmente a escaleira está no patio corredío, e ocupa, eles introducírona nunha das no que é na naves estrutura. Dentro da estrutura. Dentro da estrutura. Sí, xa entendo. Sí. Era moi curioso. Esta parte pareceme como un punto como moi interesante do libro, no que estás falando da Palloza. O que entendemos é que simplemente hai saltos e cambios nas tipoloxías, pero sí que existe este paralelismo que non se pode negar, é evidente, non? Sí, é que, bueno, a Palloza está tan ben adaptada á climatoloxía, onde está, na montaña, non? Sí. Que entonces eles tampouco, eu creo que tuveron necesidade de cambiar. Claro. Quero dicir,
Sí, dice, comentas aquí, se consideramos o proceso de deseño vernáculo como axustes ou variacións duns tipos básicos, que é un pouco que estás a falar do tipo básico, ambas as vivendas, a Palloza e a casa do século XIX, poderían pertencer ao mesmo modelo conceptual, pois ambas as dúas responden ao mesmo tipo de disposición funcionais e culturais, que é un pouco que estamos a falar. E despois faz un comentario que a mí me parece que tamén está moi ben, a ver se o dou atopado, porque estás falando tamén como algo que intuitivamente poderíamos pensar cando non coñecemos o tema, é o tema do vencellamento que podería ter do Pazo. Pero ti faz o que faz estableces unha certa distancia, porque non ten o mesmo orixe, non? É que os pazos nas plantas son máis complexos, hai pazos en L, hai outros pazos que son en U, como patio, quer dizer, as plantas dos pazos son anteriores, entonces xa son máis complexos. Eu creo que non teñen nada que ver con... Home, teñen que ver porque eles collen esos elementos importantes como a lareira. Sí, claro. Ou sempre se intenta copiar o bo, non? Sí. Entonces, sempre hai unha filtración dos detalles da arriba hacia abaixo. Sí. Entonces, eso notase, porque tamén é o saber constructivo, non? Claro. Mira, leo, Carlota. Sí. Escribíchelo ti. Vexamos... Hai moito tempo. Pero que ben escribes. Vexamos agora o que podemos tirar dunha comparación coa tipoloxía que posiblemente se teña identificado máis veces co país, os pazos. Se a Palloza, seguindo a clasificación de Brunskill de 1971, a incluímos dentro da arquitectura vernácula, os pazos estarían máis próximos do que o arquitecto inglés cualificaría de arquitectura culta. A orixe arquitectónica deste tipo de edificio non é clara. Explicouse con frecuencia como unha continuación de construcións defensivas medievais como as torres e castelos. Non obstante, para algúns autores, véxase Pereira de 1979, estas construcións estarían máis íntimamente relacionadas cos palacios do Rexurdimento. Etimolóxicamente, a voz pazo procede do latín palatium e cos construcións monásticas. Como xa explicamos no capítulo 3, xa podedes ler o capítulo 3, estes tipos de edificios foron erixidos pola filadoría rural durante sobre todo durante os séculos XVI, XVII e XVIII. Entón, claro, hai unha cuestión que é fundamental neste sentido. O que estás a falar, que o teño aquí, é sinalado tamén, é que hai unha diferencia, digamos, a ver se o atopo, digamos, de quen son os propietarios dunhas casas, das casas grandes e dos pazos. Hai unha diferencia fundamental, non? Sí, porque hai pazos moi rurales. Por exemplo, eu estaba vendo este de Caraño, ou, quer dizer, hai pazos que son casi moi parecidos, non as casas que son moi sinxelos. O que pasa é que, bueno, sempre teñen o escudo de armas da familia. Realmente a familia tiña, bueno, era socialmente, pois tiñan outra historia, non? Ainda que na casa de Rancaño, por exemplo, eles foran, bueno, eran realmente, como eran xente con posibles, eles foran alcalde de Río Torto, nese caso, despois, bueno, tamén iban a Santiago a estudiar, facíanse notarios, eran médicos, aunque despois non exerceran, non? Pero, bueno, eran realmente... Había moitos niveles realmente nestas casas. Es que aquí, mira, teño sinalado como moi interesante, porque dices aquí, as casas estudiadas neste traballo, ahora imos pasar por unha delas que comentabas que tiñas máis información que cando escribiches. As casas estudiadas neste traballo representan un logro arquitectónico para a rexión comparable, inda que obviamente distinto, o representado polos pazos barrocos noutras zonas agrícolas máis ricas de Galicia. En ambos os contextos históricos, os promotores foron os sectores máis ricos e dinámicos da sociedade. No século XVIII foi a fidalguía intermediaria que vivía de rendas a que puido costear a construción de vivendas perdurables no tempo. Coa disolución dos dominios monásticos en 1935, de que estamos a falar, da desamortización, un novo grupo de labradores ricos, funcionarios e pequenos terratenientes locais
tiveron a súa oportunidade de medrar económicamente e isto permitiulles levantar unhas vivendas máis acordes coa súa mellorada posición social, que é un pouco o que estás falando, a diversidade de propietarios nas Isto é moi claro na casa de Cortón, na casa do alcalde tamén, que é esta, que é a de Pousada. E, por exemplo, na casa de Portas, que está na Zúmara, que é unha zona moi interesante porque está a igrexa, que, bueno, perdeu todos, foi reconstruída, pero, bueno, o entorno é moi bonito. Entonces, aí está a igrexa e despois está unha casa que é anterior, que é do século XVIII, ou anterior, que era dos Castro, que ten escudo. É unha casa que xa se vía, eu cando fixen o inventariado, víase que era moi, moi antigua, estaba acollida polas silvas, e, bueno, víase pouco, pero, bueno, xa se vía unha cuberta inmensa, moito máis baixa, con unha entrada moi, bueno, en forma de L, e ao lado unha gran finca amurallada, ca casa con esta, ca casa de Portas. Entonces, eu nese momento, bueno, puiden... A importancia desta casa é que está datada, e ten a data de 1840. O sea que realmente xa era, coincidía exactamente con un período de compra, non? De compra do... Sí, no 40 e no 45 venderonse moitísimos lotes. Esta casa foi adquirida, a casa antigua, foi adquirida pola farmacéutica de Castro de Rei, por Adela Panises. Entón, ela é unha persona moi, moi conservadora, moi conservacionista. Entón, ela fixo unha rehabilitación inconclusa, está aberto, podedes, ademais, comentei que iba a falar do seu caso e dixo que podíais ir vela. Si queredes, podedes ir ali. Entonces, a casa está aberta, pódese ver. Ela recuperou, refixo a cuberta, recuperou o interior, está inconcluso, pero é un edificio maravilloso que se ve que é, bueno, histórico, vaya, pódese palpar en todo. Entonces, ela compra eso primeiro, compra un muiño que está abaixo, rehabilita un muiño, hai 10 anos, que é onde eles pasan o fin de semana. A obra vai a quedar inconclusa porque a obra xa se ve maior, e hai uns anos compra a casa de Portas, que a mesma familia, porque realmente era da mesma familia. Sin embargo, ela aclaroume, soupo, que a casa antigua era dos Castros, que era unha familia moi importante no 16, 17, tiñan moitísimas propiedades. Era xa, bueno, sería unha familia nobre, e a casa de Portas foi comprada, era a horta da iglesia, que foi adquirida na subasta por un familiar do cura nese momento, e construíron a casa. O sea, realmente esta sí é unha casa... paradigma. Sí, é un paradigma porque era a horta da iglesia que tamén foi subastada. É que despois pasou aos Portas. Estes Portas non teñen, bueno, son como sucesores, bueno, despois houve moita xente aí. Sí, pero a farmacéutica de Castro Rei é a actual farmacéutica e podemos ir a comprar un paracetamol e preguntarlle. Si, é a filla. Bueno, pues a filla. Ela está retirada, é maior. É maior. Podemos ir preguntar a filla. Pero Adela enseñavos todo, enseñavos a casa grande, enseñavos a casa... Sí, porque nos fines de semana está ali. A verdad que ten toda a zona moi coidada e, bueno, dá gusto que haxe xente que... Vale. E despois podemos pasar... Ai, Carlota, perdón, te interrumpí. Pero quería eu pasar un pouco testigo a Elvira, porque estás no último capítulo do libro, estás falando da planificación, da xestión do patrimonio rural, que é unha conversa que tivemos xa cando estivemos organizando o clube de lectura, porque Carlota ten experiencia neste sentido, ten experiencia tamén en Rinlo, eu soben das túas obras en Rinlo porque eu sigo a Beni, que é o Beni Salgado, que podedes seguir na rede, supoño que estará vendo. Bueno, se queredes falar un pouco do que estivistes. De todas maneiras, aos que estades do outro lado, se queredes
comentar algo en chat ou se queredes abrir o micro e falar, os que estades aí tamén. Tamén. Se queredes facer algunha pregunta, algunha intervención, sodes benvidos, que eu falo e Carlota tamén apuntas a falar ben. Bueno, falábamos, comentábamos de aquí este capítulo da planificación, que era como un plantexamento para a xestión do patrimonio rural e que está escrito hai 30 anos, non? E que a situación actual para conseguir unha declaración de BIC ou para protexer un ben, tanto dende o punto de vista legislativo como igual dende o punto de vista social, temos mellorado un pouquiño. Bueno, eso ademais, como penso que co de Rinlo tamén tuveches as túas loitas, pois eso, que comentes un pouco sobre isto. Bueno, este capítulo de planificación é realmente porque eu isto escribino en Inglaterra, entonces ali realmente eles son unha xente práctica, entonces eles sempre a planificación é fundamental, o sea, primeiro hai que documentarse, investigar, pero despois é que facemos con isto, é dicir, eles poñen todo, entra todo no círculo comercial, o sea, quer dizer, eles, o gran negocio é o inglés e o patrimonio, que en Inglaterra, sobre todo nesa época, non? Entonces, bueno, claro, aquí é todo moi difícil, porque claro, xa, de feito, eu sempre quixen mercar unha casa grande, non consegui ter unha casa grande. Aquí estánse caendo, e alguén quere, pero caen por todos sitios, pero realmente se alguén quere, é moi difícil, non? Realmente é un país, pois, moi, non sei, complicado, non, nese aspecto. O da protección, eu non sei se inventaríandos ou protexendos se salvarían. Eu creo que non. Eu creo que hai que buscarlles un uso e poñelos, quero dicir, realmente que aparezcan nunha lista, nun catálogo, non é a solución. Non, xa sabemos que se non está o patrimonio, se non está en uso. Eu nese caso propoñío aquí como primeiro paso, porque nese momento tamén me parecía, é unha arquitectura moi desprestixiada, non naide lle daba valor, quero dicir, non era unha arquitectura que non... Entonces, eu nese aspecto era como, bueno, decir, isto é importante, vamos a incluir na lista. Vou ler aquí un párrafo, logo seguimos, que está moi... Sí, mellor, claro. A falta de aprecio da cultura tradicional é patente entre as filas de administradores e académicos. Como ben demostran os moitos exemplos de arquitectura vernácula deixados expresamente fora de calquera lista ou catálogo ou dos programas académicos da Escola de Arquitectura, nos que é patente o pouco interese que suscita a arquitectura doméstica do país como valor cultural a conservar e transmitir. Por iso que seguimos nunha situación parecida. Por exemplo, que, bueno, esta semana que pasei en Varsovia, porque, bueno, foi o 13º Congreso da AIEG, da Asociación Internacional de Estudios Galegos, e foi en Varsovia. Entón, eu acompañei a Lenin, non? Entón, porque, bueno, para min Varsovia era, nunca fora, pero era como unha asignatura pendente, non? Porque cando eu fixen o máster era un exemplo a seguir, porque realmente o que eles ali fixeron nos anos 50, reconstruindo todo o casco antigo, da nada, en 10 anos, eso foi impresionante. Entón, axudou moito a toda esa corriente conservacionista que dominou Europa a segunda mitade do século pasado. Entón, os másters e todos os traballos que se estaban facendo daquela estaban moi influenciados. Entón, a reconstrucción de Varsovia realmente foi posible gracias aos levantamentos arquitectónicos que se habían feito os anos anteriores á guerra. Despois, durante, bueno, como sabedes, Varsovia non foi,
proclamaron, bueno, non sei se isto queda un pouco fora, non? Pero eles, a ver, foron Estado, recuperaron o Estado en 1916, despois da Primeira Guerra Mundial, porque habían pasado 123 anos despois de que eles promulgaran a primeira Constitución e os austríacos os invadiran. Entonces, cando recuperaron o Estado, eles, o primeiro que fixeron foi na Escola de Arquitectura establecer un departamento arquitectónico que se dedicou a recoller todas as tipoloxías da cidade, todas as tipoloxías vernáculas, un catálogo. Eu tuve a sorte de que nunha librería encontrei un libro que ten, bueno, parte dese catálogo. Entonces, despois da destrucción de 1944, cando se derrube todo, eles puideron reconstruir gracias a ese arquivo que tiña tiño anotado por aquí 3.000 dibuixos, un montón de fotografías, aparte das pinturas de Canaletto e todo eso, non? Pero bueno, se non temos a data, non se pode nin apreciar, nin recuperar, non sei, non temos. Entonces, en Galicia eu creo que falta todo eso. Necesitamos ter esa información, porque é algo que estuveron facendo en Europa, en Inglaterra igual, desde os anos 40, 50 tamén, todas as asociacións locales, todo. Desde a universidade, no ano 52, créase o primeiro departamento de historia local en Leicester e tamén, o sea, se empezan a recoller, e despois Brunskill e toda esta xente estuveron recollendo todas as tipoloxías, o sea, sistemáticamente, non elexindo, isto é o típico desta zona, isto é o típico, non, un recording sistemático, porque realmente cando faz eso ves que hai moitísimas diferencias, e que é moito máis rico o panorama do que aparente da primeira impresión. Carlota, perdón, Dalle. pero eso non é, iso é o primeiro paso, o sea, coñecer para querer e despois ser capaz de protexer, non? Porque pero cando queres, despois xa o protexes. En canto conoces, protéxelo. Sí, pero eso é de que este na lista ou non. Este na lista ou non. Cal é a situación? Agora estabas dicindo que nunca puideches mercar unha casa grande. Cal é a situación? Se queres comprar unha casa, se mercas unha casa grande, cal é a situación legal destas? O sea, para ter unha labor de protección, ten algún tipo de protección? Ou é como se fose... Bueno, nos planes xerais, por exemplo, no Plan Xeral da Pastoriza, todas as casas que eu rexistro, cando fixen o catálogo da Terra Chá, esas casas que están catalogadas nese inventario, que son unhas 120, están incluídas nos plans xerais. Pero, bueno, non sirve de nada, porque, por exemplo, a casa do alcalde, que está catalogada, está destrozada hoy. O sea, non hai unha instancia superior na que este registrada. Neste país, claro, é que aí encontrámonos non hai ca propiedade privada, o sea, os dueños pensan que eles poden queren modernizalo e fano sin coñecer realmente, non coñecen a historia. Eles queren mellorar a casa, queren a modernizar, entonces modernizana pois como se construyes un apartamento ou un piso. Entonces realmente estes edificios pois tampouco se poden, quer decir, teñen o seu carácter, hai que, quer decir, os seus materiales, as súas técnicas, e podense facer confortables. En Galicia realmente non hai un xeito de facer, de tratar estas cousas, que este así como decir, hai xente que o fai ben, non? Pero son casos moi esperados. Son xente que ven de facer estudios sobre a propia tipoloxía. Ti crees que é eso?
O sea, a xente que o fai ben é porque coñece un pouco a historia e ten curiosidade. Claro, non, é porque ten certa sensibilidade. É dicir, tamén é unha cuestión de sensibilidade, de apreciar o que tes e de gusto, a veces. É que en Galicia hai moi mal gusto. Eu penso que é cuestión que decías ti máis antes, de coñecemento. O gusto é moi personal, pero claro, é que hai mal gusto. Tu vas por Europa e hai moi bon gusto, quer decir, as cousas fanse ben, está todo limpio. Eu creo que é cuestión da pé. Xa non de coñecemento, xa non é cuestión da pé. Mónica, tens que falar un pouco máis alto se queres... Sí, non se te oye. Que é cuestión de apego, de terlle apego ás cousas, de valorar o que tes. Os galegos en general non valoramos nada de patrimonio. Nada do noso. Falando de patrimonio, nada do noso. Todo nos parece moi bonito cando viaxamos fora, pero a hora de cuidar o que é noso e o que caracteriza a nosa zona, dásenos fatal apreciar o noso. Aprecian moito máis os que veñen de Castilla que os propios galegos. Entón, o que falta é apego. Non é que falte coñecemento, nin que falte apego. Eu creo que igual tamén, pero non podes instruir sobre o que decía Carlota antes, o coñecemento leva ao afecto. Eu penso que se o coñeces, o queres, senón imposible, absolutamente imposible. Non digo formación, xa non digo formación, digo coñecer as cousas. Se a xente non as pode valorar, imposible. Hai xente que vive en casas grandes toda a vida e o que quere é tirarle os penales e meterle uns pilares de hormigón dentro. Sí. Quita un espacio. Iso non sei se é coñecemento ou non, é falta de apego totalmente. É falta de apego polas cousas que fixeron os de antes. Non valorar o traballo que fixeron os de antes. Pero iso é quizá porque cando coñeces a historia, que claro, se non conoces a historia é difícil. Porque, e aparte despois, bueno, tamén é unha cuestión eso de sensibilidade, porque moita xente tamén repite modelos, cópiase mal, porque copias cousas que non están ben. Non hai porque claro, copiar está moi ben cando o modelo é bo, e claro, sempre, todos copiamos, non? Pero hai que ter bons modelos. Entonces, claro, aquí hai como unha especie de... Por iso é o que estaba a comentar Elvira, un pouco esa catalogación, ese rexistro, o que che fai ter os referentes máis claros. É que realmente en Varsovia reconstruíron o casco e claro, como todo estaba derruído, deulles a oportunidade, reconstruíron as diferentes épocas, houbo casas que non reconstruíron porque decidiron recuperar a traza da muralla, recuperaron a muralla que xa fora tirada e había edificacións, esas edificacións, o sea, quer dicir, foi un traballo creativo importante feito por arquitectos que realmente tiñan moi claro o que querían e a xente apoiábos porque realmente necesitaban recuperar esa parte de cidade que lles aniquilaran, o sea, eles tiñan ese sentimento. Fai falta moita forza moral e moita, non sei, sensibilidade para facer eso. E iso faise cando hai unha forte identificación co lugar. E en Galicia non nos identificamos co lugar, moitas veces. Santiago, tens que falar alto, porque a xente está a escoitar tamén. O acercarte. Achégate a esa silla dali, nesa cadeira estás mellor que... Sí. No, que yo creo que un aspecto que me parece que no estáis tocando, que es, claro, la catalogación sí que me parece a mí me parece fundamental, porque eso significa ya una protección, no solamente con el cariño, sino con la ley, que aquí hay que dar duro, porque si no... pero de todas maneras, también luego topamos con otra cosa que es la administración y los protectores del patrimonio. Eso no se nos puede olvidar. La protección del patrimonio en esta tierra pues, me parece lamentable ahora mismo, sinceramente, porque tienen opiniones, o sea, está dirigido todo por gente sin experiencia, gente que tiene una mentalidad cuadriculada. Entonces, claro, es decir, yo me he topado alguna vez, no recuerdo hace años, con algún edificio en un plan general catalogado y hemos renunciado a hacerlo porque iba a estar lleno de problemas. O ya no digamos si pasa el camino. Entonces, es una mente muy cuadriculadas que al final, claro,
incluso, aunque tengas alguna idea, que también se debe dejar a los intervinientes, ahora los arquitectos actuales, que intervengan, ¿no? Y sin embargo, pues, bueno, ellos, hay una frase muy famosa de un compañero nuestro, que a alguien responsable del patrimonio le dijo: bueno, mira, es que si no me dejas cambiar la escalera de sitio, la casa se va a hundir. Y dijo este funcionario, un funcionario, dijo: bueno, a mí no me vengas con chantajes. Si la casa se hunde, a mí eso me da igual. Yo lo que quiero es que no tires la escalera, no la cambien de sitio. Creo que esa actitud, hoy en el patrimonio, afortunadamente no trabajo en esto ya, o sea, ni quiero trabajar precisamente por este tipo de cosas, ¿no? Pero que me parece que no sé cómo lo veis, pero yo lo veo así. Me parece que es un otro obstáculo. O sea, que aparte de la insensibilidad y todo lo que podamos explicar, ¿no?, de la sociedad galega, pero... Sí, eu creo que tes toda a razón. E, de feito, no libro Andrés Rubio, en España Fea, realmente señala como grandes culpables a administración, porque realmente eles son, en último término, os responsables. Eu puiden vivilo, porque cando, por exemplo, nosotros propuxemos a declaración de Rinlo ben de interés cultural, o Concello, precisamente o alcalde, opúxose de plano desde o principio a esa declaración. O sea, Cal eran os seus argumentos? os seus argumentos é que necesitaba sacar o plan xeral, e que a declaración de Rinlo lle retrasaba era unha cuestión de xestión. Sí, é unha cuestión de xestión. De xestión e de prioridades. Digamos, electoral. Sí, a protección que lle daba o plan xeral a Rinlo era suficiente. O sea, a protección de Rinlo no plan xeral é nula, o sea, é nula totalmente. Cal foi a solución? Bueno, pois nada, na parte que nas casas que eu puiden controlar, porque era por miñas ou porque eran de xente que me encargaba os traballos, sí se fixo pois como en Varsovia, vamos, intentamos, salvando as diferencias, pero sí que intentamos manter o carácter daquelas edificacións que realmente eran moi antiguas e a parte medieval. Entonces intentamos recuperar o todo posible. Na outra parte de Rinlo, que xa foi feita polos albañiles locales, fixéronse totalmente moitos destrozos cos cartos da área, porque ao final el decía que con un área era suficiente. Realmente facía falta un plan especial, porque hai 20 anos Rinlo podíase recuperar dunha maneira moi paradigmática. Puido ser un exemplo moi interesante. E así, bueno, quedou reducido ao que é o fronte marítimo, pero bueno. Os problemas fundamentales allí eran con costas, non? No, pero ao final Costas realmente non resultou ser casi a salvación de Rinlo. Mira tú, porque, bueno, aunque me costou moito tempo sacar as autorizacións, unha vez conseguidas, que conseguímolas dunha maneira, bueno, tamén tuvemos que pensar moito, non? Tampouco saliu así, pero bueno, unha vez que Costas lle demostramos que a fachada marítima era a antigua, que tiña un valor histórico, arqueolóxico, que había documentación do 1268, a proba do carbono 14 das vigas era tamén coincidía do 1290. Entonces, unha vez presentada esa documentación, Costas sí nos deu permiso para rehabilitar. De todas maneras, es impresionante que tengas que llegar a hacer eso, ¿no? Bueno, se ve que aquello lleva allí de toda la vida. Sí, pero bueno, hubo que... Utilizaron método arqueológico. Sí, como estudiara en Inglaterra, conocía as ferramentas que hai que usar, entonces foi posible. Pero... Sí. En todo isto ten gran importancia a redacción correcta dos plans xerais. Pero non sei, porque non nos conozo tan a fondo, se chegan a definir tipoloxías a respetar e se, dado como no libro de mostras que existe un modelo moi codificado de construcción que ven sendo o cubo huerto con unha pirámide,
Cuando se interviene en una construcción que cristaliza tan claramente en unos volúmenes tan claros y con una tipología tan clara, codificada, faría falta que non sería difícil pois conservar esa tipología, porque é moi básica, é moi sencilla. Pois é eso, cuba, pirámide, non hai aleiros, as ventás abren para fora, e hai uns eixes perfectos que definen o fallado, a ventá e o fachinelo das cortes. As meixes perfectos. Eso non é tan difícil de manter. Ahora ben, como decías tú mesmo, como non hai aprecio por propio, esas calidades estéticas externas, xa non me meto no interior, na distribución interior, esas calidades externas non se aprecian, sendo tan plásticas e tan interesantes. Pois claro, a hora de reformar, moitas estas casas que necesitan reforma, pois claro, se deriva hacia unha reforma que empeza por eliminar a ventana aberta para fora. Cuando cargas la casa ventana por esa condición, quitas a ventana para fora e metes para dentro, cambia todo. E despois poñen o recercado de granito, o chapeado de granito, ese é... Pois o chapeado que quere imitar... E o seguinte será o aleiro, non? O aleiro. Non, é o chapea de granito, é un pegote. Pero además que efectivamente que está a venta está alineada coa línea de, o sea, ca pedra, que é fundamental no carácter das fachadas, é verdad? Sí. Pero sí, cando era moi fácil, se queres mellorar térmicamente a casa, poñer unha carpintería interior. En Europa sempre hai doble carpintería. É o máis fácil. Sin embargo, no, o sea, destrozas. Non se meten eso. Porque el Lugo sí que non chega a ese punto. Non, eu non conozco ningún que se meta, quero dicir, que os plans xerais son moi... Un plan especial. Pero é un detalle formal, simplemente, non? De estéticas, mas Lugo sí es obligatorio por el PEPI. Sino plan especial. O tema dos planos das ventas? Sí, pois claro que sí. Se non está, xa non sei entón para que serve que cambies todas as características. Non es susceptible, si non se entera. Si existía esa condición, díxome que non se meteron en esa condición. Entón é cuestión de sorte de que en rehabilite a casa se perciba esa cualidade. Sí. Y en este caso también cuestión de arquitectos. Sí, bueno, estamos de que se nos permita non conservar... Pero cando ti camiñas pola Rúa San Pedro, cando estás na Rúa San Pedro, sabes perfectamente como é a visión das fachadas da rúa, efectivamente. Es que son condicións, claro, ao final estás protexendo, poñendo unhas condicións que eu creo que é o que estás un pouco comentando, Santiago, que digamos que a xerarquía dos criterios é o que falla neste sentido. Entón, ves tendo unhas discusións bizantinas cando despois unha cousa fundamental que é a configuración de unha fachada este cubo do que estamos a falar non aparece. Sí, probablemente. Un actitud cultural da sociedade. Cristina, tes que vir de ante, Para falar aquí de diante. Digo que é unha actitude cultural. Entonces, a protección que defina o PEPI un plan especial de calquera tipo da igual. Se a xente non está legalizada, eso é unha labor de moito tempo. Entonces, eu penso que por algún sitio hai que empezar, pero o que un plan defina se incumple xa está, porque non importa que se incumpla. Entonces, manter as tipoloxías é realmente moi complicado. Cando que te falas o século, todo o mundo pode comprender que se protexa un edificio do século XII, pero non o século XIX. Precisamente a protección aí é mínima porque a sociedade non asume que haxa que ser. Entón, mentre non se asume eso é moi complicado. Mira, non hai normativa, nin castigo, nin nada. A autora di algo fundamental aquí. A autora, vouche comentar o que dixeches. Recórdame. Hai tempo que me olho.
Xa non me acordo. Por certo, foi Cristina a que suxeriu a tua presenza aquí no Clube de Lectura, así que moi agradecida. Que tipo de política educativa e medidas deberían procurarse nos vindeiros anos na escola primaria e secundaria? Para sermos breves, unha educación democrática debería conseguir facer individuos responsables para co seu medio social e natural. Isto quere dicir que sería prioritario facer conscientes os nosos nenos dos seus deberes e dereitos para cos demais e para co seu entorno, para despertar un sentimento de pertenza a un lugar e a unha comunidade cunha historia e un futuro común, algo extraño hoxe en día entre rapaces e adultos galegos. Estás facendo aquí unhas suxerencias. Agardo e desexo que as leis que están agora redactándose a Lei de Arquitectura de Galicia e a que acaba de ser aprobada a Lei de Arquitectura española, realmente o que fagan é un pulo pola inversión na educación con respecto ao tema da arquitectura. Cando os nenos xa comezan a entender que existen unhas determinadas tipoloxías arquitectónicas no seu país, nos seus territorios, penso que é moitísimo máis doado cando sexan adulto estar vencellados ás súas arquitecturas, neste sentido, a súa historia, en definitiva, e así saber como intervir nela. Hai que empezar cos profesores. Tamén, bueno, hai xa experiencias de Galicia, hai experiencias tamén, creo que melloraron desde o 96, porque existen os proxectos educativos, o proxecto Terra, nos institutos e bueno. Eso é interesante, ese proxecto é maravilloso e hai que felicitar sempre a Rosales por eso, porque a verdade é que non había que creérselo máis. Non, eu, mira, a respecto do proxecto Terra, eu, agora os meus fillos xa son universitarios, pero non hai tanto, estaban no instituto. E recordo cando empezaron a eso, que eu tentei que os profesores do instituto aos que coñecía, vivo en Ourense, coñecémonos todos, os meus fillos foron ao instituto próximo a casa, pois intentei que se unise aquele instituto, que é un instituto de moito prestixio, ao proxecto Terra. Falei con algúns profesores, coñecía os de literatura, os de xeografía e historia, os do Departamento de Xeografía e Historia, que eran os que tiñan que incluir ese programa, non os coñecía, pois non houve maneira. E decíame un amigo meu, que é moi amigo meu, que daba, bueno, xa está xubilado, daba clase de lingua e literatura galega, decíame, non vas a ser capaz, non van a creer. Fun ali, pero fagos parte do traballo, pero traigo a Rosales aquí de rodillas, mire Rosales, non houve maneira. Pero eso depende das persoas que estén en cada sitio. Eso dai máis traballo, pero claro, non pode depender da intención do profesor, ten que ser unha política. Sí, Como todo. Como todo, claro. Mas un profesor, si imagina, hai un que di, eu quero inventar un concepto Terra, pero a xefa de departamento, Non quere. Non podemos... Non pode ser unha cuestión de solucións individuais. Eu quería, se me deixas, quería decir unha cousa en resposta ao que decía antes Santiago, e non por defender aos compañeiros funcionarios, que tamén, pero eu penso que na administración, cos temas das leis en xeral e en particular coas leis de protección do patrimonio, esas xentes que son, que eu chamo normópatas, son moi peligrosas, porque consiguen todo o contrario ao que pretende a lei. A lei pretende protexer o patrimonio. Entón, ti, cando estás facendo un informe, non pode reproducir un artigo. Tens que pensar que a lei está para protexer o patrimonio, irte al principio de la lei, que é para protexer o patrimonio. Ese tío que consigues que se caia unha casa, non estás protexendo o patrimonio. Bueno, tiña que decirlo, porque... Moitas gracias, vida. Sí. De plantexar. Bueno, se vos parece... Temos que preguntar o que preguntamos sempre. Carlota, facemoste así unha emboscada. Ti podes recomendarnos algún libro escrito por algunha arquitecta que te parece interesante que podamos consultar? Carai, non me preparei. Pois non te preocupes. No, eu podo vos recomendar unha visita Veña. dunha obra dunha arquitecta. Vale.
bueno, a ver, é co nome moi difícil, Bueno, non pues o dalle. din memorizado. Tedes que visitar os xardíns da Biblioteca de Varsovia. Moi ben. Non sei se os coñecedes, que son obra dunha arquitecta en 1999, Irene Bajerska. Vale, apuntamos. Bajerska. Pero temos que ir a Varsovia. Sí. Bueno, Pero podemos ver, mira. Pero merece a pena, merece Pero a a xente que nos ir, de verdad. Pero a xente que non pode viaxar Mira. que mira un Google Maps. Vamos a ver, foi un dos primeiros, é a cuberta da biblioteca totalmente axardinada, pero está feito con unha simplicidade e unha sensibilidade increíble. É un xardín, ten 17.000 metros cuadrados, e ten 15.000 nunha parte inferior e 2.000 sobre a cuberta. Tes unhas magníficas vistas da cidade, tes a vista do río Vístula, do barrio de Praga, non sei, o xardín é moi complexo porque incluso tes vistas da propia biblioteca que está super iluminada e ten moitas zonas, ten como 4 zonas con plantas todas moi fáciles de manter, pero bueno, rosales, piñeiros, todo feito con moitísimo amor. Foi incluso un proxecto anterior ao High Line de Nova York, que tamén é a vía do tren, que fixeron un xardín, é anterior, foi feito por unha muller. Eu eso, cando vino, investiguei quen fixo isto, porque a biblioteca é de 2 arquitectos, pero o xardín foi feito por unha muller. E igualmente por unha muller en Praga están as trazas do que foi a parede do gueto, ela reconstruiu a historia, entonces tú vas camiñando, está feito tamén son como unhas trazas así no pavimento, moi bonitas, moi delicadas, que recuperan a traza. E iso tamén é outra arquitecta, Eleonora Bergman. vale. Apuntamos, bueno, estou vendo imaxes e estou flipando, sí. No, é que Varsovia, do outro lado do río, ten o barrio de Praga, que foi o que se salvou un pouco de todos os bombardeos, e donde aí tamén hai unha arquitectura moi interesante porque é onde fixeron todos os desenvolvementos residenciais que estaban facendo antes da guerra. Bueno, temos que pechar o clube, pero nos podemos seguir, se queredes tomamos algo aquí, os que non estades na delegación, sinto moitísimo. Eu mañán, para abrir boca, busco cousas destas que nos acaba de falar e as Para publicar. As publico no Hai Mulleres, que así Moi ben, moitas tiramos gracias. Carlota, foi un placer. Gracias a... moi interesante. É que ahora non me sale... É que se me vai... Vamos a despedir. El huerto de una holgazana. El huerto de una holgazana, de que? É maravilloso. É unha filósofa italiana. Vale. Bueno, buscad, googleado que está... El huerto de una holgazana. Es que me suena el nombre. Miramos para allí, nos despedimos de los que están del otro lado. Gracias. Tens que anunciar o próximo libro do Clube de Lectura. O próximo libro do Clube de Lectura nos vou ter por aquí, non sei que fixen con él. Vémonos para o tercer mércores do mes de outubro. Que é 19, penso. Non sei. E vamos a falar dun libro de Inés Sánchez de Madariaga que é sobre a vida de Matilde Ucelai, que todos sabedes que foi a primeira arquitecta colexiada en España. A primeira, sí, perfecto. 19. Penso que sí, senón xa o comentaremos nas redes. Moitas gracias por asistir aos presentes. Moitas gracias aos que están nas redes. Sí, veña. Chao. Chao.